Moi boas María. Hola, eh vexo que tes hoxe para presentarnos plásticos Ma plásticos marítimos, unha especie invasora. Sí, é un problema, un problema. <laughs> bueno, si antes era un problema, agora, agora moito agora máis, moito máis, ¿no? Hai que ter en conta que te... vamos a decilo, os guantes e, asmas, si e as máscaras. Si as luvas e as mascarillas son Hai que, Hay que teñen que ir ao lixo, eh? A ver, contanos que pues me mira, parece moi interesante é... e bonito. Ana Pego, Ana Pego é unha rapaza, bueno, en realidad é bióloga, estudiou biología mariña na Universidade de Coimbra. Pero ela desde pequena os seus pais vivían a corón dunha praia e entón o seu tempo libre botaba ali unhas veces bañándose, outras veces inspeccionando as pozas e entón ela foi vendo como o mar iba botando para fora unhas veces Todo ou iba de dentro pois unha chea de plástico non? entón eh, a partir dai empezou a súa curiosidade polos océanos, por, por toda esta contaminación e logo de estudiar bioloxía marina ao principio dedicouse un pouco á investigación, Pero logo creou un blog que se chama así Plásticos Marítimos. Eh, e é un proxecto de de concienciación, digamos, non? Eh, sobre os océanos. E a partir dese blog po pues, xurdiu este libro, que ten aparte parte unhas ilustracións de Bernardo Carballo que son magníficas. Sí, sí, trae sí, sí. a edición é preciosa. Ela o que fai é mesturar un pouco eses plásticos, darlles unha segunda vida a través da arte. E ah, de <laughs> aproveita. Aproveita eso. Entón, bueno, para reutilizar, para para reducir residuos, todo, non? E contanos un pouco, pois, eso esa sí que reciclase. relación. Claro, efectivamente. Contanos un pouco esa relación dos plásticos cos océanos eh, danos indicacións para poder reducir o noso lixo. Mira, unha cousa tan sinxela, por exemplo, para ter en conta como mm, levar conta ao longo do día de todas as veces que o plástico pasa polas nosas mans. Imagínate todo canto é. e se si somos conscientes deso, de somos capaces de reducilo moito. Bueno, pois trae incluso o final tamén unha pequena historia do plástico, por si queremos saber máis o que o plástico, algunhas actividades para, para facer e para concienciarnos deso. E mira, ao final pon unha cousa que cada hora que pasa mil toneladas de plástico van dar aos océanos. Eh? Mil toneladas cada hora. Bueno, penso Multiplica. que, que é un, un libro moi interesante para, pues, para sí. concienciarnos e para axudarnos a reducir un pouco ese, ese plástico. E, eh, eh, coidar os mares, os mares, as playas, que agora em, que empezamos co, co bon tempo para saber que cando vayamos á playa ou cerca do, do litoral ou en calquer, calquer sitio temos que separar o, o lixo Eh, reciclar eh, e xa sarcoidar todo o que é a natureza. E pareceme un libro moi interesante de, de Calandraca, de Calandraca. Eh, uh -huh. e ademais con unha edición moi bonita, creo que interesa tanto a maiores como a nenos, así que xa saben, Plásticos Marítimos. Plásticos. <laughs>